porque non seca a morte a fonte das cantigas, eu vos chamo segreles que veñades cantar. Onde os verdes loureiros gardan bellas ermidas, cabo das sabias ondas sulcadas do luar, das insuas da ribeira nun antigo lugar, San Cremenso do Mar. Moitos nomes ten o río. En cada lugar por onde pasa chamanlle do seu xeito. Aquí chamanlle Freiría, alí Fontaina, acolá Lambre, perto de Muiño Novo dinlle Muiño Vello, para un serrego, para outro regato, para o escolante Arroyo. Inda teño escoitado Tomada, Porto, Xubiño, Canle, Perdelo. De pequecho eu dicía Regueiro, logo Río da Escola, de mozo Fonte Mulleres. Adia leva ese fío d'auga con tanto alcume. Non hai esgrevia catedral, nin brandido pazo, nin circia ponte, nin cidade fermosa, que teñan comparanza co monumento secular que é obra dunha lingua. Porque todos eses feitíos do home teñen os seus autores e un contado número de traballadores, un impulsor, en troques a lingua é unha creación comunitaria, colectiva, onde deixan o seu pouso centos e centos de xeracións, millóns de seres que aluíron falándoa, que anovaron co espírito e cos adiantos dos tempos. Galicia é a terra da lingua galega.